Seguimos adiante, media, puntual, 10:30 da mañá. Imos ter primeiras entrevistas para coñecer a actualidade do que nos rodea, esas novas de carácter local. Santiago de Compostela e moito máis alá, pois toda a nosa extensa comarcas, non comarca. E aquí pretiño, pois temos un concello querido, preto de Santiago de Compostela, como é o Concello do Pino, e hoxe temos o alcalde, a Manuel Taboada, con nos. Alcalde, moi bons días. Hola, moi bo día. Benvido de novo a este estudio. Ben, gracias a vos. Veixo que sin vacacións polo momento. De momento non, ainda vamos a tirar uns días máis e despois algo escaparemos. Algo en agosto. Sí, algo de agosto, colleremos. Bueno, alcalde, estamos aproveitando que veñen un sinfín de alcaldes por aquí preguntando que estamos xa na mitade da legislatura, xa avanzada, xa queda menos para as seguintes eleccións que para as que tivemos hai 2 anos. En que momento estamos? En que momento da legislatura? Que balance fai incluso desta metade de legislatura, alcalde? Bueno, a verdade é que sí, que estamos, como dice outro no Ecuador, pero pasou rápido, é dicir, pasaron 2 anos moi rápido, e, bueno, eu sempre digo que os programas que se levan en cada legislatura son para dar cumprimento a eles, e non neste caso, pois eu penso que estamos cumplindo máis que vamos un pouco, xa dice outro, de sobrados, do que de decir que temos feito un pouco máis da mitad do que poñemos xa nese programa do ano 23. A verdade é que, bueno, fixeron obras moi importantes, como eran obras incluso que estábamos moi pendentes delas, que foi poñer en funcionamento esa nova edar para o núcleo todo, digamos, de parte da parroquia de Arque, pero principalmente o núcleo de Pedrouzo, polo tema que todos coñecemos, que sabemos o que día a día ven ali, que tanto visitante que temos como o Camión de Santiago, e que son máis de... Podemos poñer unha media tranquilamente de unhas 1000 persoas ou máis de 1000 persoas que todos os días pernotan ali en o Pino. Entón, bueno, a infraestructura que tiñamos pois estaba un pouco... non daba capacidade para absorber a tanta poboación, é dicir, nós tiñamos para a poboación que ten, digamos, empadronada no Pino era suficiente, pero temos a poboación flotante que todos os días pasan por ali, pois eso, que son ao final de ano esas 200 e pico mil persoas, que para eso, pois a verdade é que hai que ter. Entón, bueno, a verdade é que a Consellería fixo un gran traballo, fixemos unha obra importante, e incluso unha obra que vai dar ampliación a máis lugares e a máis núcleos neste caso para arranxar o problema co saneamento. Porque a conselleira Ángeles Vázquez visitaba hai poucos días, esta semana pasada, non? Esta semana pasada estuvo ali visitando as obras xa a pleno rendimiento, a pleno funcionamento, incluso acompañaron bastantes veciños para que viren o que era antes e o que é agora, entende? Ver como funciona todo eso. E, bueno, é dicir que non fai falta ser ni un técnico, solamente ver como melloraron a calidade do color das aguas do río que pasa por ali, que pasou dese grisáceo a cristalinas, é dicir que vese que, bueno, que o traballo pois que quedou como debe quedar no tema de depuración das aguas. Era unha das urxencias que había? Pois sí, a ver, esa obra tiñamos, pois, vamos 4 anos detrás dela, a ver, sabemos, é unha obra moi costosa, superou os 2 millóns de euros, era moi costosa. E, bueno, quero dicir, pero ao final, pois, conseguimos ese objetivo e eu creo que ao final todos felices e contentos, e a Consellería tamén está contenta porque ve que fixos un bo traballo neste caso do cuidado do medio ambiente. Entonces, cando ves esos logros por parte de todos, pois o único que queda é felicitarnos a todos, uns aos outros. E agora o que sí, bueno, pois que lle pedí outro día a Conselleiro, tamén eu pido aos veciños que fagan un bo uso deso, sobre todo non tirar cousas impropias moitas veces polos fregadeiros ou polos baños, é dicir que moitas veces eso causa un perxuicio na instalación da depuración das augas. Vostede é un alcalde con veteranía, un alcalde que, coa confianza dos veciños, pois ten a sorte de poder programar cousas de forma máis inminente, medio tempo e longo tempo. Ten vostede esa confianza dos veciños? Sí, a verdade é que, bueno, os veciños temos que estar agradecidos porque fomos renovando sempre a súa confianza, xe son moitos anos, ali entre eles, pero tamén intentamos sempre dar cumprimento ao que dicimos, é dicir, incluso moitas veces se nos podemos pasar un pouco, intentamos pasarnos un pouco, porque eu xe digo, cando que te presentas unhas eleccións de novo e faz os programas, o programa aguanta de todo, pero se despois non cumples o que pos aí, a verdade é que estás quedando mal. Entón, nós é o que pretendemos, que o que se leva no programa cumplilo. Hai outro tema que estamos con el, que
que vai a salir moi preto, que é novedade tamén no Concello, que era o tema de construción de vivendas de protección oficial para os xóvenes. Bueno, pois tamén xa estamos en eso e penso que en corto plazo vamos tamén ter boas noticias en ese camiño. O tema da humanización de rúas, pois estamos aí, hoxe vai ao Consello da Xunta unha humanización ali de dúas rúas, que é a Rúa dos Mollados e a Plaza Forcarei, que é unha inversión de preto case 600.000 euros, superaos incluso un pouquillo 600.000 euros. É dicir, son obras importantes que se non é esta cooperación con outras administracións, os concellos como Pina e moitos máis do estilo do Pino, pois non lle daríamos feito frente, porque son moitas cantidades de cartos que ao final os orzamentos que ter no Concello o orzamento municipal que dá po que dá, é dicir, dá po ese gasto diario que tes de persoal, de recollida de lixos, de mantenimento do alumeado público, todo, é dicir, todo eso, pero non dá para moito máis. Entonces, bueno, pois estes convenios que faz, que moitas veces é duro de conseguir, porque hai que ter moitas reunións, hai que petar a moitas portas, insistir, pero ao final ves que tamén o estás pedindo ten que ser cousas razoables, non podes pedir cousas que moitas veces non te un sin sentido, non? Entonces, somos nese caso, nese aspecto, somos egoístas, pero sempre pedimos o xusto, non intentamos non pasarnos moito máis. Vivenda, que interesante. Sí. Xa vería parcela, sería en Arca? Sí, temos xa unha parcela para cesión, incluso o Instituto ten ali, neste caso tamén ten un par de outro terreo, e estaremos falando a mellor preto de entre unhas 15, 20 vivendas para, de novo, despois, se isto vece, que penso que vai ter un éxito, vai ser ben acollido por parte, sobre todo, da xuventude, intentaremos ao mellor ir a unha segunda fase. Promoción privada, hai interese por construir no Pino, danse facilidades, non quere o Pino ter unha poboación que creza con descontrol, que punto está? Non, estamos ali, a ver, desde promocións privadas estás a traballar, a verdade, todo o que están facendo en este intre está todo prácticamente xa vendido, e nós todo o que sea dando cumprimento, neste caso, a normativa que temos urbanística, sin problema nenhum, nós abrimos a porta a toda a persoa que queira fazer investimento en este camiño da vivenda en O Pino. Falaba vostede de petar as portas, que as coñece, sabe onde hai que petar e vai conseguindo grandes logros para o Concello do Pino, e a última vez que estivo aquí fixo tamén unha proclama que parece ser que tivo solución, o do bus. E depois tamén falaba do lobo. Non sei se no caso do lobo tamén hai interese en poder resolver esa problemática. Vamos, que lle fan caso. Sí, é verdade que, bueno, o do bus foi, é verdade que, bueno, temos que poñernos un pouco duro, e tamén gracias a vos que tamén axudan, os medios de comunicación tamén axudan, neste caso, a esas demandas que fan. O do bus, de momento, é dicir que funciona ben. Sí, bueno, ahora, non queda ninguén agardando. A ver, agora temos que esperar que empece o novo curso, o curso 25-26, a ver como arranca para o mes de setembro. De momento, que o cumpleu durante o mes de xuño foi ben, quer dicir que non reforzaron con bus, senón que poñeron un bus con máis plazas, é dicir que un bus que tiña 90 e pico plazas, e con eso daba caso a cobertura, que non quedaba nadie, sobre todo tirado nas paradas, sobre todo os rapaces, os estudantes que van a Santiago, que teñen unhas horas de entrada nos centros de ensinanza. E entón, esa xente que non pode iso que nin que chegan ao parado un bus e que diz, cantos hai? 10? Non, pois soben 6 e 4 quedan aí. Non, eso non pode ser. Bueno, pois eso resultou. O do lobo tamén estamos aí peleándonos, e de feito xa hai batidas solicitude de batidas á Xunta, e a Xunta iba a conceder, pero agora aí tamén troncou un pouco polo camiño, que parece ser que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia aí recorreu esta cesión que fixeran un pouco, neste caso, que levantaran esta protección que tiña o lobo sobre o tema. E, bueno, están agora aí a ver que resulta, pero, bueno, nós, a verdade que desde do Concello pois seguimos interesados na defensa dos nosos gandeiros, na procura desto que digo, que o lobo hai que respetalo, pero o lobo hai que controlalo, non pode estar descontrolado. O Camiño de Santiago é parte fundamental do día a día do Pino. A última, antes de entrar no propio municipio de Santiago de Compostela, é onde moitos se ilusionan precisamente xa por entrar no último treito. O Camiño de Santiago segue sendo importante. Como coida o Concello do Pino este feito?
O Camiño de Santiago hoxe non se entendería o Pino sin o Camiño de Santiago. Eu creo que non teria sentido, sería, non me quero ni imaginar, o Pino sin o Camiño de Santiago sería un concello aí a un ritmo de crecemento moi lento, sería por ali aquele negocio estaría enfocado un pouco aos veciños e pouco máis. Entonces hoxe, igual que o resto dos concellos desde Pedrafita do Cebreira hasta o Pino, non se entendería ningún dos concellos sin o Camiño de Santiago. A ver, nós intentamos cuidar o camiño e sobre todo intentamos darlle unha acollida ao peregrino. É o que se lle pide sempre, neste caso, pois, a eses negocios que están enfocados prácticamente ao 100% ao peregrino, que teñan unha boa acollida, porque eu sempre digo que os mellores embaixadores dun pobo son os visitantes que pasan. Neste caso, os peregrinos, pois eu creo que teñen que levar unha boa imaxe do Pino, os peregrinos teñen que levar, digamos, un bo sabor de boca para retornar, porque moito que se ven de peregrino, pois en posteriores datas, ao mellor o ano seguinte tal, xa non ven como peregrino, ven que a familia ven instalarse pois ao mellor ao Pino unha semana, ou que ande a outros concellos, é dicir, que teñen que levar unha boa imaxe do Pino, por iso que este tema do camiño, as administracións podemos facer moito por preservar ese camiño, pero eu que digo que moito máis teñen que facer aqueles que prácticamente, sobre todo empresarios que están enfocados ao tema do camiño, porque moitas veces sabemos que na hostelería algunha vez abúsase pequenos abusos hacia este tema do peregrino, que pensa que este xa non pola pasar por aquí, este está de paso, este na, e quer decir que non é así. Entonces, eso do camiño temos que facer entre todos para conseguir ese objetivo común que facer ese concello, esa Galicia, eso todo, decir que o camiño hoxe sabemos que é xa sinónimo Galicia, tampouco podría vir sin o camiño, igual que non pode vir o Pino. Total. Aqueles que se acheguen esta fin de semana polo Pino, hai festa. Bueno, pois sí. Hai festa en toda Galicia, pero tamén no Pino. Sabemos que, como digo o refrán, en agosto Galicia arde en festas. Arde en festas. E o Pino, pois tamén intentamos encender esa pequena fogata neste primeiro fin de semana de agosto. Galo, que é unha clásica. Que é a festa do Galo, son xa 24 anos, máis 2 que estuvo da pandemia parada, e son 26 anos que empezamos con esta exaltación, a dar a coñecer este produto, como era este tema do galo e da galiña piñeira. Era unha raza que estaba aí prácticamente en extinción, que estaba aí xa nadie se oía falar dela, ainda que fai moitos anos eran os galos e as galiñas que había nas eiras dos nosos veciños e da comarca. Entón empezamos a rescatar eso, pois hoxe a verdade é que, bueno, pois ten un éxito, ten un montón de xa de criadores incluso fora da que estou falando da comarca de Arzúa, hai xente de Asturias que ten galos e galiñas desta raza, hai xente da zona de Portugal, hai xente da zona de Pontevedra, xente do País Vasco, é dicir que foi estendendo, é unha cousa que se empezou un pouco así, pois a ver que pasa aquí. E resulta que, bueno, pois tuvo unha boa acollida e tamén o complementamos con esa mostra cabalar, que tamén sabemos que tanto Pino como as zonas de arredor do Pino, as comarcas que están arredor do Pino, pois tamén hai moita afición neste caso o tema de equitación, dos cabalos, e, bueno, pois a verdade é que fixemos un bo xuntoiro entre galos e galiñas cos cabalos, e a verdade é que estamos todos os anos, ese fin de semana de agosto, pois metendo ali un montón de visitantes que veñen pola festa, veñen tamén pola gastronomía que se aporta ese día e por todo o que se fai, é dicir que hai tamén actividades, xa empezan o sábado abrimos aí pola tarde cun concerto que fai entre a banda de Arca, é dicir, a banda que temos do Concello e o grupo Píscore, fan pois un concerto que empezará eso das 8 da tarde e seguimos tamén despois, unha vez que remate isto, ca actuación deste grupo tamén o Queiman, que fai un concerto así tampouco de rock tipo celta, todo por aí. Este ano metemos unha proba deportiva, que é o primeiro ano que facemos coincidir con esta festa, porque temos feito xa algunha vez máis, pero en outras datas, o mes de setembro e tal. Entón, este ano, por dous anos, para encher tamén un pouco máis o cartel do sábado, imos facer unha media maratón que sale do Concello de Arzúa, remata no Pino, que chamamos os 21 do Galo. É dicir, os 21 kilómetros pois levan o nombre do 21 do Galo. Saída de Arzúa, chegada ao Pino. Sí, sálese iso a partir das 7 da tarde ou 7:30 de Arzúa e chegarán ao Pino, pois os primeiros corredores son mellores das 9 ou por aí, ou 9 e pico da noite, e hai unha outra etapa máis
corta que é de 8 km, que esa sale da zona de Salceda ali en Ferreiros, xa dentro do propio concello, que, bueno, pois, para aqueles que se lle vexa un pouco, cos 21, a mellor fanse lle pouco, moito, pois teñen esa un pouco máis corta de 8. Entonces, mesclamos un pouco de festa, deporte, é dicir, pois un pouco de todo, o sábado. E o domingo, xa o día grande, pois abrimos pola mañán, con esa feira incluso de galos e galiñas que para estar aí en súa exposición, e toda que incluso animo a aquela xente que teña galiñas desta raza que se chega ata ali, non fai falta inscribirse antes, poden facer o mínimo momento, ás 9 da mañán que estea un programa e media da mañán, abre a feira, abre tamén o recinto por o tema de toda a mostra que hai que avalar durante todo o día, e despois temos esa feira de artesanía. Hai máis actuacións tamén ao longo do día, temos tamén por máis pequechos, estou falando agora un pouco de memoria, pero temos tamén unhas actuacións do Magantón, que estará todo o día facendo distintos pases. Á noite temos tamén outra actuación que remata eso das 10 da noite, 10:30, con isto do grupo Locaban, tamén fai un concerto ali. Bueno, todos os postos que hai de artesanía. E, bueno, intentamos dar un pouco algo de todo para pues, pasar un día divertido, un día alegre, en familia, con amigos, como queiras, e, bueno, pues, estar un día de entre todos ali, pois, de festa, como digo, un día de festa, e tamén acompañados polo medio moito peregrino que hai ese día tamén ali pola rúas dali de Arca. Por aí andaremos, cos micros e coas cámaras. Pois aí quedades convidados tanto a vos como aos ointes, neste caso, de Radio Líder. Xa para ir rematando, alcalde, falaba vostede de que hai programa, de que siga habendo programa, de que se intenta cumplir o programa. Que queda por facer atra o 2027? Que lle gustaría deixar xa, ou ben os cimentos, ou ben xa sacado adiante, non promesa, pero sí, en que está a traballar o alcalde, que lle gustaría ter? A ver, temos un tema pendente que sí que o teño incluso, como dice outro, na primeira páxina do que está pendente, que é o tema ese de que deixemos, temos que facelo, o de facer ese arranxo no núcleo de población que temos, sobre todo no rural, é dicir, facer un axuste deses núcleos para que se poida tamén facer vivenda no rural para eses xóvenes ou non sei ser xóvenes que queiran vivir ao lado dos seus familiares, que ao mellor teñen esas parcelas que lle deixou o seu pai, que deixou un familiar, e que esa parcela hoxe non é edificable porque encontrase dentro do plan xeral do Concello que ten, encontras ao mellor un solo de especial protección, é dicir, de protección, un solo rústico, que non é edificable, e queremos facer ese reaxuste para que ao mellor esa parcela se pode edificar para esa persoa que quere vir a vivir durante o ano, ou fin de semana, ou as vacacións, que quere vivir ao lugar de onde saliu. É dicir, saliu da aldea e quere volver á aldea. Nos, incluso fai 2 anos fixose máis ou menos unha enquisa das persoas que estaban interesadas, eran máis de 200 veciños que estaban interesados en facer vivenda no rural. É verdade que unha vez que revisamos todo, bueno, algunha cousa que se pideu non ten moita lógica, porque, a ver, algún pideu para facer unha vivenda ao mellor a 2 km dun núcleo, no medio dun monte, no medio dun terreno agropecuario, incluso houve xente que pideu para facer unha vivenda en terreos que teñen especiais proteccións, pode ser de patrimonio, pode ser de aguas, pode ser de carretera, bueno, é dicir, como a xente de pedir non costa nada, vamos pedir, pero bueno, todo o que se pideu non se vai a conseguir, pero vai haber unha parte que sí que son peticións lóxicas, que son de interés para esa familia que o solicitou. Estamos traballando, porque tampouco queremos facer o que se chama unha modificación do plan xeral, porque sabemos que imos para 2, 3, 4 anos mínimo modificar un plan xeral. Entón, queremos facer un pequeno reaxuste, andamos dándolle volta neste caso, que a Consellería deste caso de infraestructuras e de vivenda, como poden facer ese reaxuste sin que sea, sobre todo, que se alonga moito no tempo. É dicir, que se fora modificar un plan xeral, fora cousa de un ano, ou de 8 meses ou un ano, mañá metíamos en man ao tema e modificar un plan xeral. Pero sabemos que non é así, porque sabemos todos que empezan con a modificación dun plan xeral ou con un novo plan xeral, estamos falando de 2, 3, 4 anos. Entón, nos queremos meter en eso. Entón, eso sí que está pendente, sabemos que o temos aí. Por eso que, se algún veciño me está escoitando, que sepan que non está no olvido, que estamos a traballar, hai moita reunión porque hai que mirar para conseguir o maior número
desas solicitudes, pero tamén hai que dar cumprimento a moita normativa que hai, sobre todo urbanística, por parte da Comunidade Autónoma. Entón, temos que intentar cuadrar esas dous cousas, pero que antes que remate a legislatura, que vamos a conseguilo, teño seguro que sí. Bueno, pois non estaría mal, a verdade que sí, as cousas de Palacio van así, a burocracia, pero... É máis, é unha maneira de fixar tamén poboación, o que decir no rural, é dicir, porque hai moitas veces que un fillo de pois quedoulle parte dunha herencia, pero ten a mala sorte que lle quede nese terreno que non é edificable, que lle queda? Pois ter que ir comprar un piso á cidade, entendo, o que é o vir ali mesmo incluso ao núcleo de Arca, pero non queremos eso, queremos que a xente volva de onde saleu. Pois, alcalde, Manuel Taboada, vou deixar que siga porque neste tempo de entrevista vostedes non o viron, pero o teléfono non deixou de soarlle o alcalde polos compromisos. Por lo tanto, graciñas por facer este esforzo de achegarse a todos os nosos estudios. Vémonos esta fin de semana na Festa do Galo, esa feira a cabalar tamén no Concello do Pino. Pois moitas gracias a vos por convidarnos un día máis. Xa digo, todos convidados a este fin de semana, sobre todo o domingo, a pasar un día de festa que a xente dali do Pino. Pois ali estaremos. Graciñas, alcalde. Gracias a vos.